O Internatural 2022 chega ao seu fin coa exhibición do talento juvenil no polideportivo Serra de Outes. Outes despido ano co taekwondo. O mes pasado celebrou o seu Internatural de combate para promesas e xovenes talentos no polideportivo Serra de Outes. Un certame que congregou a máis de 200 deportistas das escolas de Outes, Ribeira, Porto do Son e Camaño co fin de axudar aos principiantes neste deporte. Durante a xornada organizaronse exhibicións de taekwondo, de baile e de sinaxe acrobática, e para rematar, houve unha festa de hinchables. A cita organizada polo Concello de Outes, a Asociación de Pais do Centro Ludos e a Federación Galega de Taekwondo puxo punto final ao Internatural 2022, un evento que estivo protagonizado por cursos de formación continua con Rosendo e Gulsas Alonso, actuais seleccionadores franceses, ademais de campeonatos de promoción, exhibicións e exames de cinto.